O Neolítico é a etapa comprendida entre o descubrimento da agricultura e a gandería e a aparición dos primeiros obxetos de metal. Hai uns 10.000 anos, a humanidade deixou de vivir exclusivamente da caza, da pesca e das colleitas. E empezou a traballar a terra e a domesticar animais. Os cazadores e colleiteiros prehistóricos foron aprendendo como medraban as plantas, a partir da observación da natureza. Decatáronse de que se plantaban unha semente, coa axuda da auga da chuvia, esta medraba e daba uns froitos que podían colleitar. Os cereais, o trigo, o centeo, a avea, foron as primeiras plantas que cultivaron. Mais adiante, estes homes e mulleres cultivaron algúnas legumes, como as lentellas, os garabanzos e os chícharos. A gandería xurdiu pola necesidade de ter animais para ser sacrificados cando a caza escaseaba. Daquela, principiaron a gardar animais, os que vixiaban e cercaban ata que os deron domesticado. O can foi un dos primeiros animais domésticos, xa que era de gran axuda para a caza e para o cuidado do gando. Despois domesticaron as cabras e as ovellas. Mais adiante, o porco. Gracias á agricultura e á gandería, os homes e as mulleres xa non se tiveron que desprazar para conseguir alimento. Estableceronse en poboados, a carón dos campos de cultivos, para vixiar as colleitas e coidar dos seus animais domésticos. Deixaron, polo tanto, de ser nómadas e volvéronse sedentarios. É dicir, estableceronse nun lugar fixo e construíron aldeas preto dos ríos. Nas primeiras aldeas vivían entre 120 e 200 persoas. Eran casas feitas de ladrillos de barro mesturado con palla e recubertos de ramallos. Para realizaren as tarefas agrícolas, fabricaron machetas de pedra puída para cortar a madeira, fouciños para cortar as plantas e muiños para esmagar o trigo e obter así fariña. Tamén construíron fornos de barro para cocer neles os cereais. Coa agricultura naceu a cerámica. Deseñaron vasillas de barro cocido para almacenar, transportar e cocer os alimentos. O vestido tamén cambiou, porque aprenderon a fiar a lá ou o liño e a fabricar tecidos. Os homes e mulleres do Neolítico seguiron facendo pinturas rupestres, pero agora representaban persoas que estaban cazando, recolectando ou danzando. Son pinturas moi esquemáticas e feitas nunha soa cor.